Hoxe, 25 de novembro, conmemórase o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. É unha data moi sinalada que reúne a diferentes entidades sociais e a poboación en xeral que participan en diferentes actos de reivindicación para lograr a igualdade de xénero. É o caso do CIM da Mancomunidade de Verín, de FEMURO, do CDR Portas Abertas, da Cruz Vermella e do Centro de Día Solleira, que veñen durante varios días organizando actividades de sensibilización, sobre todo enfocadas á relación entre a violencia e a adolescencia. En menos de 5 minutos vai ter lugar unha desas actividades, con esta concentración a que acoden decenas de veciños, tamén alumnos dos institutos da comarca e diferentes autoridades, como o tenente de alcalde Diego Lourenzo, a concelleira de persoal Rosario Rodríguez e alcaldes da contorna como a alcaldesa de Oimbra, Ana Villarino, tamén o alcalde de Castrelo Val, Vicente Gómez, ou o presidente da Mancomunidade, José Luis Suárez. Un grupo de alumnos de segundo curso do Amaro Refojo están aquí, nesta praza do Concello, onde vai ter lugar unha performance organizada por FEMURO na mesma liña desta reivindicación. Unha organización FEMURO que tamén fixo co CIM da Mancomunidade, con as outras 3 entidades sociais que participan neste evento, unhas bolsas reivindicativas co lema Recicla o machismo en conmemoración deste día. Como lles contamos, nuns minutos vai dar comezo este acto, xa está toda a poboación aquí preparada con pancartas, con cartéis reivindicativos, a maioría deles mulleres. Tamén se atopan aquí, por suposto, representantes de todas as entidades sociais que organizan este evento aquí na praza do Concello de Verín. Agora, en breves momentos, vai dar comezo esta actividade. Vai comezar cunha lectura do manifesto condenando a violencia de xénero e despois terá lugar, como lles vimos contando, unha performance organizada por FEMURO e que vai estar protagonizada polos alumnos de segundo de primaria do CEIP Amaro Refojo. A arestora están chegando tamén alumnos dos institutos da zona, do García Barbón, do Chivite e tamén do Castro de Balonceli. Podemos ver tamén cartéis que traen os alumnos do instituto, lemos algunhas das mensaxes. Somos a voz das que xa non están, lemos nalgún deles. Tamén querémonos vivas, libres e sen medo. Todos reivindicando a fin da violencia machista. En representación tamén das que aínda están sufrindo este tipo de violencia e tamén polas que xa non están e o sufriron en algún momento da súa vida. Arestora todo está prácticamente preparado para dar comezo a este acto de sensibilización contra a violencia de xénero no día no que se conmemora a eliminación deste tipo de violencia. Nuns minutos será a concelleira de Persoal e Réxime Interior do Concello de Verín, Rosario Rodríguez, quen inaugure esta celebración no 25N,
Día Internacional contra a Violencia de Xénero, que se está a celebrar aquí arestora na Casa do Concello de Verín. Como dicíamos, diferentes autoridades están aquí nesta praza do Concello para acudir a este acto. Acaban de chegar algúns dos concelleiros do Concello de Verín e tamén o alcalde, Gerardo Seoane, que poden ver ao fondo da súa imaxe. Varias decenas de persoas xa se atopan aquí na praza do Concello de Verín, baixo un ceo solleiro aínda que frío, para asistir a estes actos en conmemoración do 25N, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Un acto que congrega tanto a mulleres como a homes. Vemos algúns dos cartéis que portan rapaces dos institutos que din no han muerto, las han asesinado. Todos eles apoiando tamén esta causa. Tamén as traballadoras do Centro de Día Solleira están aquí en representación da institución cunha pancarta na que se pode ler de costas e sen medo. Todas elas lideradas pola directora da institución, Chelo Ferreiro.
Manolo, ya puedes. ¿Cómo lo conecto? Sí, está. Aquí me pongo. Bos días. Bos días a todas e a todos e benvidos. Como cada 25 de novembro celebramos hoxe, sumámonos a celebración do Día Internacional da Violencia contra as Mulleres, acto organizado polo CIN e outras entidades sociais da comarca, así como tamén centros educativos da comarca. Sumámonos á dor que están sufrindo moitas mulleres vítimas de violencia, as súas familias, os seus fillos, as súas amizades. Desde aquí teñen todo o noso apoio. Garantir a seguridade e a dignidade e apoiar as vítimas de violencia de xénero non é unha opción, é unha obriga. A violencia machista interpélanos a todas as institucións e nós, como institución local, temos que actuar na medida das nosas posibilidades. Grazas a todos pola vosa asistencia e damos paso á lectura do manifiesto. Gracias. A violencia machista é unha das maiores vulneracións dos dereitos das mulleres. Non ten fronteiras. Ten lugar en todos os países e sociedades, sen distinción de clases, etnia e grupo de pertenza. Non hai un perfil de vítima de violencia machista. O único factor de risco é ser muller. Tras case 2 anos inmersas nunha pandemia sanitaria que nos obrigou a confinarnos e perder as nosas relacións sociais, prexudicando o noso benestar psicolóxico e emocional, fomos conscientes do que é vivir con medo, ansiedade, angustia, incertidume e falta de liberdade. Esta é a realidade que sofren moitas mulleres e as súas fillas e fillos a día de hoxe é moi probablemente preto de ti. Sen ir máis lonxe, na comarca de Verín, existen 45 ordes de afastamento en activo e 78 mulleres vítimas de violencia machista que reciben axuda psicolóxica. A pesar destas cifras tan impactantes, a realidade da violencia machista vai máis alá. Esta violencia tamén se manifesta noutros ámbitos, como é o caso da prostitución e da trata. Este problema é moi palpable na nosa comarca, pois concentra o 60% dos cubles de alterne de toda a provincia. Isto é só a punta do iceberg, xa que durante a pandemia afloraron numerosos casos de mulleres que estaban sendo prostituídas en pisos, algunhas nunhas condicións infrahumanas. As entidades sociais que nos dedicamos a este ámbito constatamos un preocupante aumento de casos de violencia machista en menores de idade e o que nos fai reflexionar sobre a necesidade da prevención. Esta labor comeza na familia e esténdese aos centros educativos e á sociedade en xeral. Do mesmo xeito que somos capaces de adaptarnos a esta nova normalidade sanitaria, debemos tomar consciencia da necesidade de traballar todas as persoas de maneira conxunta contra a lacra da violencia machista. Conservar o paritorio foi o noso primer logro. Unámonos do mesmo modo para loitar contra o machismo. O primeiro paso é ter as ferramentas necesarias para identificar os diferentes tipos de violencia, pois non todas son tan evidentes como a física. Se te insultan, ameazan ou coartan a túa liberdade, é violencia psicolóxica. Se che controlan o diñeiro, é violencia económica. Os discursos de odio nas redes e nos medios son violencia estrutural. Se destruen a túa autoestima, é violencia emocional. Se te sentes forzada, aínda que sexa a túa parella, é violencia sexual.
Se emprega os teus fillos para facerche dano é violencia vicaria. Se non che permiten decidir sobre as condicións do teu parto ou aborto, é violencia obstétrica. Non podemos rematar sen visibilizar a situación que están a vivir moitas mulleres no medio rural, derivada da lei do silencio e a ocultación das situacións de violencia, que continúa véndose como asuntos do ámbito privado, cando facelo público é a única solución. Desde as entidades sociais da comarca queremos mostrar todo o noso apoio ás mulleres que poidan atoparse en algunha das situacións descritas con anterioridade e que todas elas saiban que as nosas portas están abertas para apoialas e acompañalas, así como as súas familias e amizades, que de seguro estarán aí para atenderlles unha man e axudarlles a recuperar as rendas das súas vidas. Manifestamos, polo tanto, o noso compromiso coa igualdade de dereitos e oportunidades, unidade de todos os axentes implicados e da sociedade contra esta lacra social, prevención e educación dentro do sistema educativo, que axuda a tomar conciencia desta problemática dende idades temperás, tolerancia cero coa violencia machista e condena unánime contra os agresores. Corresponsabilidade de todos e cada un dos individuos que componen a sociedade, asumindo a nosa parte nesta situación. A formación das persoas profesionais que traballamos neste ámbito. Protección á infancia. A violencia machista afecta de xeito moi cruel tamén aos menores, deixando secuelas físicas e psicolóxicas, e incluso acabando coa súa propia vida. Neste 2021, 5 nenos e nenas foron asasinados por causa da violencia machista e 24 orfos e orfas pola mesma causa. Recordo as 1.118 mulleres asasinadas desde 2003 e as 37 de 2021. Laura, Conchi, Alicia, Mari Carmen, María, Jordina, Paula, Pilar, María Soledad, Guarda, Betty, Lucía, María Teresa, Katia, Nicoleta, Ala, Catherine, Rocío, Alicia, Consuelo, África, Hasna, Joana, María Ángeles, Inmaculada, Luisa, Amal, Antonella, Pamela, Oxna, Carmen, María Pilar, Zuita, Mónica, Erika, María Isabel. Non oficiais: Elena, Guafa, Dari, Luz, Manuela, Maija, 2 mulleres sen rexistro. Para todas elas, adicamos o seguinte minuto de silencio. ¿Qué dicen las letras de las canciones que escuchamos? ¿Qué efecto tienen en nuestro pensamiento? ¿Existe una correlación entre el sexismo musical y la violencia machista? Buenos días a todas y a todos. Perdonad que empecemos haciéndoos pensar, pero es que resulta que unas magas y magos del Cole Amaro Refojo se han puesto en contacto con Femuro para explicarnos que mucha de la música que hoy está de moda es sexista y machista, y nos vemos en la obligación de compartirlo con todas las personas aquí presentes. Estas pequeñas magas y magos nos han contado que las canciones más escuchadas en plataformas como Spotify y YouTube tienen letras que infravaloran a las mujeres, las definen con adjetivos negativos, las insultan y las reducen a un simple cuerpo. También nos han informado de que esto repercute directamente en nuestro comportamiento, ya que la música es uno de los principales agentes de socialización
y por lo tanto nos educa. Pero no vamos a enrollarnos más. Es mejor que lo escuchéis por vosotros y vosotras mismas. Os dejamos con estas magas y magos de segundo curso y su performance que nos muestra varios ejemplos de lo que hablamos anteriormente. Atención a lo que va a suceder. Que empiece la magia. Al lado mío tengo una rubia que tiene grandes las tetas. Dale, ven, ven, mátame, me dice, dale, baby, maltrátame. Cuando las otras suenan pam, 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 y las pistolas suenan pam, pam, pam. Tirando billetes de 100 en un culo que no sé de quién, no sé. Dale, miénteme, haz lo que tú quieras conmigo, dime que también yo soy tu bebé. Y mañana somos amigos. Agárrala, pégala, sótala, pégala, sácala a bailar, va por todas, pégala, azótala, agárrala, que ella va por todas. Agárrala, pégala, azótala. Malmujer, malmujer. Tú fuiste mala, tú fuiste veneno y mala. Y me piden más, aún sabiendo que la puedo lastimar, no es culpa mía si me porto mal. De manera, como él consigue de mí lo que quiera, que de partida desde la primera. Sé que no son horas de llamar, pero te vi en línea y solo quería cocinar. Sí, aún eres mi niña. Oh, nena, oh, nena. Diablo que esa faera. Y tiene un culo cabrón, cualquier cosa que te pongas, rompes la carretera. Cualquier problema es culpa de ella. Quiero una dama que me sepa amar y por supuesto que se sepa menear. Oh yeah. Una ladrona que me ha llevado a la ruina, que ha llevado mi corazón, mi orgullo, mi pasta, mi paz, mi vida. Yo estaba dando vueltas en la jipeta. En lo mío tengo una rubia que tiene grandes las tetas. Me dice, dale, ven, ven, mátame. Dice, dale, baby, maltrátame. Cuando los autos suenan pam, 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 pam. Y las pistolas suenan pam, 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 pam. Tirando billetes de 100 en un culo que no sé de quién. Te quiero, pero yo qué sé. Cuando estamos mal, lo paso bien. No, porfa, miénteme. Haz lo que tú quieras conmigo. Ay, dime que esta noche yo soy tu bebé. Y mañana somos amigas. Mala mujer, mala mujer. Me han dejado cicatrices por todo mi cuerpo, tus uñas de gel. Mala mujer, mala mujer. Tú fuiste mala, fuiste veneno y mala. Yo que te di el corazón y lo echaste a perder traicionándome, mala. Y me pide más, aún sabiendo que la puedo lastimar. Oh, no es culpa mía si me porto mal. Qué manera
como él consigue de mí lo que quiera. Que de partida desde la primera. Así es. Hacemos lo que no hace cualquiera. Y no. Sé que no son horas de llamar, pero te vi en línea. Y solo quería confirmar si aún eras mi niña. Soy aquella niña de la escuela, la que no te gustaba, me recuerdas. Ahora que estoy buena pa' si dices, oh nena, oh nena. Ya veo que esa faera. Tú tienes un culo cabrón, cualquier cosa que te ponga rompe la carretera. Oh yeah, hazle caso si no te estrellas. Qué problema, culpa de ella. Quiero una chica, quiero una ya. Quiero una mujer que sea muy especial. Quiero una dama que me sepa mal. Y por supuesto que se sepa mañana bien. Tú lo que eres una ladrona que me ha llevado a la ruina. Te ha llevado mi corazón, mi orgullo, mi pasta, mi paz, mi vida. Tú lo que eres una ladrona que me ha llevado a la ruina. Te ha llevado mi corazón, mi orgullo, mi pasta, mi paz, mi vida. Caldeiro feiticeiro, axúdame a ensinarle a toda a mocidade que é a igualdade. Caldeiro feiticeiro, axúdame a demostrar que ninguén me ten que pisar. Caldeiro feiticeiro, axúdame a berrar que como unha princesiña non me han de tratar. Caldeiro feiticeiro, axúdame a proclamar que nenas e mulleres vivan libres xa.